Moi boa tarde a todas e a todos. Gracias por acercarnos hasta aquí un día soleado como hoxe. Bueno, temos aquí a María José. É unha honra para nós, Margarita. Bueno, a maior parte dos asistentes son familiares. E querémolos a todos. A ver. Bueno, tamén hai algúns amigos, Pepe, Maruja, Julio, JR, José Ramón. Bueno, pois, hoxe María José ven a presentar los 224 días de Teresa Prieto. Es que lle sobraron aquí. Es el próximo libro, 247. Bueno, 242, estaba lendo ao revés. É un libro, eu tuve, digamos, María José honroume mandándome un manuscrito antes de publicar o libro para que yo lera eu, na miña humilde opinión della, boa ou mala, pero della. Pero escoitando ayer a súa entrevista con Amelia Ferreiro, non me equivoquei moito en darse a miña opinión. Bueno, fuxes moi benévola, as cousas como son, que fuxes moi blandiña. Bueno, no, pero non fun blandiña. Non me sacaches aí fun objetiva. É por iso que sacaste. Porque había. Bueno, eso que son algúns máis inteligentes que Eso nada. Bueno, pois é unha novela realmente que engancha. Porque eu empecé a ler e xin, Dios mío, pero María José, como me fa isto? Non sei se serei capaz, pero enganchoume de tal maneira. Eu non vou dar explicación sobre a novela, pois que están aquí María José e Margarita, que son as que van desglosar o escrito, pero desde logo eu recoméndola, engancha moito. Vésense moitas cousas que a personas xa da vosa edad, xa non digamos da miña, por exemplo, pois vivimos experiencias algo semellantes ao que María José plasma aquí tamén, tan correctamente e tan fácil de ler. De verdad, recoméndolo. Gracias, María José. Alégrome que te recuperaras, que estés ben, e que sigues así. Esperamos a cuarta novela. Así. Gracias, Margarita. E gracias a todos por estar aquí. Bueno, eu repito os agradecementos de Carmen e a todas por estar aquí. Especialmente dou as gracias a ela e máis a Fundación por acollernos outra vez. Esperamos que haxa unha cuarta pronto, porque a miña irmá é moi productiva. Sí. Entón, agora te deixo a palabra un momentinho. Pois que vou dicir o mesmo, que moitísimas grazas aos que estades aquí, os que viñestes ata aquí a meu carón, a darme o vosso cariño, que, bueno, que Carmón xa para min, xa dixen, digo na radio, digo na prensa, en todas partes. Demasiados piropos. Que mañán tamén vai ser unha entrevista en Faro de Vigo, sexa que non será por non dicir as cousas, non? Que van dicir esas tes. É a Fundación, por suposto, a Fundación Paco de Areu, a Sodaña de Piroño, que me acolle, que nos acolle a nós, sempre, que lle proponemos vir aquí, sempre somos ben acollidos. Que máis dicir? Pois que Margarita é unha excelente presentadora, como xa sabedes algúns, repite, pero eu teño que mentalizar a xente, porque que me traballan pouco hai que mandar a traballar máis, porque senón non se ganamos un sol, porque non lle pago. Bueno, aproveito tamén, pois acaso non se me esquece despois, agradecer a Manolo, ao meu cuñado, ese cuñado que teñen fama de mal aos cuñados, pero o meu cuñado é todo o contrario. A menina Mari Carmen, que está aí detrás sorrindo, que Mari Carmen ven en funcións de irmá e ven en funcións de nai da que fixo a portada, que é Cristina Ansede. A nosa sobrinha, multipremiada, arquitecta brillante, que fixo a portada tan original, tan vistosa da obra. E así xa, digo agora, pois acaso, despois se me esquece, nada máis.
Ben, se queres xa... Bueno, eu estou encantada de presentar, o que pasa é que hoxe vou mirar moito para baixo porque hai moito flash. Non quero poñer gafas de sol. Teño migrañas e coa flashes pois activan así. Ese é o motivo polo que miro para baixo, non hai que estar lendo todo. Eu estou encantada de que esta vez lle pasara o traballo de lectora beta a outras persoas, porque así puiden ler a novela totalmente construída e puiden disfrutala. Xa yo dixen noutra presentación que para min unha novela boa é unha novela que non queres que acabe porque está moi ben e o estás disfrutando, pero queres saber como acaba porque tes unha intriga tremenda que che fai querer acabar de lela, non? Entón, esa novela a min pareceu que era así. As anteriores, como fui lectora beta, pois non as disfrutei desa maneira, entón, cando as li completas, xa sabía que iba todo. Entón, non é o mesmo. Agora agradecí moito non ter que ser lectora beta. Mas veremos se tides para a próxima, Instituto... Bueno, por lo menos unha disfrutei na así, que xa se agradece, porque xa che dixera, tiña ganas de non ser beta para poder disfrutala como a xente que a compra. E despois, por outro lado, pois teño que recordarvos a trayectoria de María José, non me chamar, que sempre lle chaman María José. Evidentemente, todos sabedes que esta é a terceira novela. A primeira, por certo, viñamos a presentar aquí porque a suxestión foi miña, que dixeron, por que non ímos a Pilar? E dixo, pois sí, ímos a Pilar. Foi cando decidiu vir, porque además teña certa influencia na novela, entón tiña moita música. E agora xa colleu a marcha e xa está encantada de vir aquí. A parte de esas tres novelas, tamén escribeu 9 novelas máis ela sola, 9 novelas, non 9 obras máis, de poesía, de contos que compartimos, eu puxeme ilustración, pero non é iso solo, é dicir, ela participou en obras colectivas, en máis de 20, é dicir, parece que se di rápido, pero son moitas. Bueno, así para contalo moi rápido, non? Ahora o que imos pasar é bueno, a ilustración xa comentou María José, que é de Cristina esta vez, tiña moito vínculo co tema, que está relacionado coa construcción, entonces viña ao pelo, non? E está ademais Cristina aí dentro. Sí. A veces. A veces sí. Aparece. Logo vimos falar de algunhas aparicións que hai. Que observadora, Sí, que sabe. Porque é unha mención moi pequena. É pequeniña, pero sabe. Sí. Ben, se queres, pasamos a ver os vídeos xa. Sí, eu penso que sí, porque primeiro vai a sinopse, non? Primeiro vai un vídeo que é a sinopse que foi feita pola editorial, que sempre son moi bonitas, vainas moi chulas esta editorial. E o segundo é a entrevista que sempre lle fan dende a editorial a María José. É unha entrevista. Puxemos co primeiro, a ver se ata. De sonido que tal? Ben. Se non vai ser pouco, En ese tiempo se ve obligada a aceptar un trabajo de agente inmobiliario en la empresa de su tío Esteban. Debe vender un piso en un periodo de tiempo absurdo y en plena crisis de la burbuja inmobiliaria. Las dificultades y las sorpresas relacionadas con la venta del piso serán las menores a las que tendrá que enfrentarse. Unha entrevista que gravei eu para a editorial. Sí. ¿Dónde es esto, María José? Xo vou dicir agora. Hola, estamos en el fuerte de Valparaíso, nas ruínas del siglo XVII, que comúnmente aquí en Coruña se le denomina Castillo de Iris.
Desde aquí contestaré encantada a vuestras preguntas. Porque me gusta dar protagonismo a la mujer, y por dos motivos principales, porque yo soy mujer y porque también me gusta reivindicar el papel en la sociedad de nuestro género. Eso no quiere decir que no haya protagonistas masculinos realmente potentes e destacados en mis tres obras. Pues a mí siempre me ha interesado la psique humana, con sus contradicciones, con toda esa complejidad que la conforma. Y en los 242 días de Teresa Prieto se nota, se enfatiza más, si cabe, este tipo de problemáticas emocionales y mentales. Vais a ver en algunos personajes una evolución en ascenso, y también, por otra parte, se toca a fondo, algunos personajes tocan fondo. Pues desde luego, porque cada personaje tiene su vida particular, diferente a los demás, y me gusta mucho enfatizar eso, sus particularidades y lo que lo rodea, su entorno. Pues Teresa Prieto es una joven tímida y antisocial que se ve obligada a trabajar en la inmobiliaria de su tío Esteban. La misoginia de influye negativamente en su primer intento de trabajo, porque se le encarga un reto que es realmente muy complicado en el 2013, que es formar y vender un piso en plena crisis del sector. Todo surgió de un hallazgo casual de una carpeta en mi casa que contenía mucha información de datos y comentarios acerca de una venta de un piso. De ahí tomé datos reales y luego también he añadido otros ficticios para conformar la trama principal. Y en cuanto a personajes, pues yo destacaría a Gelines, que realmente era una persona real con ese nombre, a la que yo quiero homenajear en la novela, que además, aunque se puede considerar un personaje secundario, tiene importancia en cuanto a Teresa Prieto, porque le enseña el valor de la amistad. Bueno, pues por dos vías, por la de la cercanía, de la vida cotidiana, del entorno que me rodea, que es una buena fuente para mí de información y de sugerencia, y también por otro lado, pues mi imaginación libre. Tengo mucha imaginación y bueno, eso me ayuda a crear estas fantasías en forma de novela. Bueno, en mí siempre me revolotean ideas así para futuros proyectos, pero realmente a día de hoy no tengo ningún proyecto serio. Lo que quiero es paladear, beberme de los comentarios de los lectores, de las lectoras que lleguen a mí y que me hagan enriquecer como persona y aprender. Quiero ahora, para finalizar, agradecer a Alfonso, siempre ayudándome con todo lo que le pido, y a Ricardo Pérez, el editor de Editorial, por haberme dado una nueva oportunidad hacia mi escritura. Gracias a todos y a todas. Vais a remato. Conto-vos unha anécdota que isto... Tivemos que gravar, Alfonso, o meu amigo Alfonso, que menciono que sempre está aí para todo o que te pido, tiña moi poquinho tempo, entonces estábamos aí no Castillo de Iris, o sea, nesta ubicación, eu sabía que él non me iba a decir que tiña moitísima presa, porque ten netos, ten que levar os netos a non sei onde, bueno, ten moitísima familia, entonces eu non estaba un pouco inquieto, un pouco nervioso, e dixen, pois non te preocupes, gravamos así todo de seguido, vasme dicindo a pregunta non, que tal, e dixen, pero eso unha veces estaba como nerviosa e tal, porque dicía, non quería que perdese o tempo, ele tiña que ir, precisamente tiña que levar a un neto ao médico, o sea, non era unha broma. Entonces, eu estaba, iba dicindo as cousas, pero
pero xa se digo, un momento aí que me puxen nerviosa, se nota, non? Que estou un pouco... Quer dizer que as circunstancias a veces, a parte que non se ve no vídeo, era esa, que teníamos moita presa. Non parece. Non sei se querías añadir algo con respecto ao que se dixo da novela ou algo así sobre o contido da novela de... Sí, avanzo en que a novela ten, pois eso, que hai personaxes que van en ascenso, algo xa veste desa obra, un deles é Teresa Prieto, Mimí tamén, a filla de Esteban, que está claramente vai aprendendo a mellorar a súa propia vida, non? E depois hai outros que tocan fondo, que son Esteban, por exemplo, ou Modesta, que era a muller de Esteban. Que pretendo con isto? Pois facer unha novela. Eu, cando me preguntan, digo que é psicolóxica, porque ainda que hai xente que di que ten algo de novela negra, pero non é novela negra para mí. O enfoque o mellor que lle deu a editorial ou a sinopsis e os fixades é máis de novela negra, quizáis, porque foi como interpretou o editor, cada un interpreta do xeito que queira. Por que novela negra? Porque hai sucesos tráxicos, hai que resolver un caso dunha persoa desaparecida tamén aquí, pero que está desaparecida e motiva a preocupación e a investigación, de certo modo, así, un pouco particular, para saber que ocorreu aí, non? Pero, desde logo, penso máis psicolóxica que outra cousa, non? Porque son os cambios, así, os cambios bruscos que hai, porque dadevos conta que a historia ten que ter, esos 242 días ten que abarcar esos casi 8 meses, nada máis, ten que ter lugar a toda a novela, as tramas principais, a trama principal de Teresa que xira en torno a Teresa Prieto e as outras que hai relacionadas. Entón, claro, que pasa? Que pásase, como quen di, da ledicia á textura, da textura á ledicia. Hai cambios que, pero pásanos a todos, non? A vida podemos cambiar, algúns de vos sabedes como me cambiou a min hai pouquinho tempo, quero dicir que cambianos, cando menos esperamos, pasa do blanco ao negro, xa directamente, sin pasar do gris, non? Entón, eu quería reflectir un pouco ese tipo de situacións que vivimos todos, que forman parte da vida de calquera. Por iso non digo sempre que eu son unha persoa que escribo do meu entorno, da cotidianidade, do que eu coñezo. Non podo falar do que pasa fora de aquí, do meu entorno. Poñenlle nome ou non lle poña nome ás cidades ou tal. Para mí non é unha limitación iso, é todo o contrario, dame moito xogo. Decía Margarita na presentación da Coruña, que foi a bonita que fixen no momento, dicía iso, que podes sair á rúa, non? Saes á rúa e daste conta xa como o aspecto da xente, de como mira, de como fala, podes daí sacar un montón de novelas máis, non? Simplemente observacións. Un escritor non deixe de ser un observador, eso está claro, o mesmo que un pintor é observador do entorno, ou un músico tamén, de certo modo, é observador dos sons que están cando está compoñendo, non? Quero dicir que non temos, porque particularmente, non digo que as novelas que están ambientadas, ou que sei, xa non digo na India, en Barcelona, por exemplo, eu se non coñezo nada de Barcelona, non faría unha historia boa, penso eu, de Barcelona, porque non teño a referencia real, aparte das ruas que as podes ver en internet, non teño a referencia de como se vive ali, de día a día. A mí gustame moito falar do que eu sei, do que eu coñezo. Entón, por eso, non sei, fui un pouco por aí, non sei, fui improvisando. Non sei se pretendía dicir iso ou non, xa sabes que é. Pero, bueno, un pouco que, xa digo, hai, por un lado, predomina para mí o enfoque psicolóxico, pero tamén hai misterio, porque hai misterio que resolve, e hai humor, porque o humor non pode faltar nas minhas novelas. O humor fai que todo teña menos, que cause menos dor, o que sucede, que se suavice. De todos os xeitos, esta unha novela, que ti xa leches no Puede Estar, non, leches xa tiro, os dous, é profundamente triste, o sea, hai desasosego, é triste. O que pasa é que cando hai pinceladas de humor, parece que iso faise un pouco máis, sueces un pouco máis. Empeza cunha deuda con pariente americano. Empeza cunha deuda con pariente americano, bueno. Sí. Madre Dios. No, pero tamén moi Pero iso que forma parte da nosa historia. Sí. A
o retorno dos emigrados, unha temática tamén, que aí estamos, na novela estamos dadas simplemente como unha excusa para tratar o seguinte, pero que sí é certo que eu quixen poñer un pouco así, porque estamos en Galicia, e que non se di que sexa unha cidade, non estou nomeando ninguna cidade concreta, todos teñen na mente onde vivo, na Coruña, pero é máis próxima a Avenida da Cascarilla, como guiños os da Coruña, que son os cascarilleiros, pero non quixen poñer nome de ninguna cidade. É moi curioso porque é unha novela inmobiliaria, por así decir, na que non se mencionan nin rúas, nin prazas, nin nada, nin o nome da cidade. Quixen romper un pouco con o esperable que podía ser poñer todos esos datos tratándose dunha novela que fala de compra-venda de pisos. Un pouco así. Mais ou menos xa dixeches algo, pero a pregunta vai sobre o feito de que sexa aparentemente unha novela coral. É dicir, aquí hai unha persoa sola no título, que Teresa, pero realmente hai moita xente que conta a súa historia nesta novela. Tomei nota de todos os persoaxes. Hai mogollón. Porque digo, madre mía, a mí que se apuntes, hai varios folios. E tomei apuntes porque xa teño unha edad que xa se me escapan as cousas, como non tomei nota, digo, esquecínme destes. Por eso, porque me chamou... Pero ti consideras, Esther, por exemplo, que teñen protagonismo todos ao mesmo nivel, ou hai uns cuantos que son, pero non solamente Teresa Prieto, sino que tamén hai outros personaxes que tamén se poden considerar protagonistas para ti? Bueno, hai diferencias protagonistas principales ou secundarios. Hai algún, para mí, non sei se o captei ben, pero hai algún bastante secundarios, non? Sí, pero non che parece que solamente xire todo en torno a Teresa Prieto, non? Hai máis... Ao contrario, menuda vida, o sea, tiña unha vida moi... Non quería estar así, moi... E por que vides aquí se non podemos falar da novela? É que ao final a novela é moi sencilla. A novela é moi sencilla. A ver, Non me vou contar, este dan a palabra. Espera un segundo, lin a novela dun tirón. Lin a novela dun tirón. Salvo que fue un cenar e la acabé. É unha tarde de chuvia que é moi fácil poñer tal coa novela que onde vas aí. O sea, leese moi ben, moi amena, me encantou, vamos. Pero que a novela ao final é Te sacamos a palabra, Ema. É que máis dá, é que se luís. A mí me encanta que... Puedes imaginar que me gusta a mí estas duas mulleres que dan sempre son... Que sempre fan os deberes, xogan os deberes, son as boas lectoras. Eu quero que faredes vos, La gripa A predilecta. novela é moi sencilla, porque ao final é unha familia extensa que ten unha inmobiliaria. Non digo máis. Non digas máis. As súas amistades, sus relaciones personales, pero coral, que me sale coral, sobre todo. Seré coral, pero ti consideras que, ou que lle preguntaches ela, que hai máis unha persoa protagonista? Máis unha protagonista, sí. Eu tamén o vexo. Sí, penso que Esteban é protagonista en igual medida. Esteban é o segundo de importancia. E os tres, ese triángulo, Teresa Prieto, Mimi, Senón que pensaba falar de varios personaxes tamén, porque me parece interesantísima como construyes tamén os personaxes. O de Teresa, para mí, está abordado, De todos modos era chicalista, porque eu vi como moi deprisa a progresión de Teresa. Pero porque era moi lista, claro, bueno. Bueno, pero eu teño a miña teoría que eso está inspirado nela mesma, que cando empezou a traballar aprendeu moi rápido. Claro. Claro, porque Teresa, como ela decía que era unha chica moi tímida, moi pouco sociable, e que aprendeu moi rápido. É que xa veces, o tío non lle axudaba. 242 días que habrá xente que diga, pero como esta rapaza, como acabas de dicir ti, non? Pode aprender con esa velocidade, podemos dicirlo sin problema, porque non desflipamos nada, como se enamora dese traballo, o que foi obrigada a participar. Que humano foi, porque dese tío non lle axudou nada ao seu jefe. Claro, un misóxino destes declarado, un machista que non quería mulleres na súa empresa e tivo que aceptar polas circunstancias familiares, pero había un punto de apoio
imprescindible para crecer en la empresa. Agustín. Cala, non digas nada. Bueno, pues póngase de Vai comprar la novela, eso sí que o libre que lelo antes. Y yo creo que son los puntos de apoyo para avanzar na vida. No, estas presentacións, ela pensa así, son as máis divertidas, as máis agradecidas. A mí encanta. Cando a xente propón, expón as súas ideas e tal, e non que estén todos calados e sin preguntar e sin decir nada. Claro, pero queremos falar, pero non me deixan. Claro, Eu pero... vine a falar, non te preocupes, para quitarme saber eso por un lado. No, realmente teníamos a presentación. Non o debate. Non o desglose. Non o debate. A ver, que a unha presentación hai que vir sin ler o libro, no, pregunta totalmente en serio. É mellor mirar unha presentación sin ler o libro. Pregunta totalmente en serio, As dúas cousas son boas. Vir sin coñecelo pero non falar dela que tampouco te entende tan A mal. veces entende lo mellor cando dices e ves a presentación, entendes cousas que Non falo máis. Fala. Fala, non te preocupes porque non perdedes nada. Eu digo, tedes que verla porque non sabedes o que realmente Claro, pasa. son cada vez nombre para outro nombre. Un nombre, outro O nombre. destripe principal non vai ser. Claro. Nin ao final. Depende de túa prima. Non lle deixamos. Aí sí que cando pensamos que vai decir o que Xa sabe, os apuntes. Cando vai a decir como termina, se tapamos a boca. No, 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 non No, dice, no tamén digo. sabe o que te No, quere xa dicir. sei. Si vos decimos como É máis termina, lista do non a que ledes. No, porque termina moi ben, claro, bueno, vais. Ahora xa queda intriga, termina de goma. Bueno, tedes que lerlo. Para cada un terminará de unha maneira, Vale. claro. Depois, Maricarmen vos ven desemplar. Bueno, pois, volvendo ao serio, a estrutura que Ao ten, serio. como é, de onde sacaches, é dicir, como é, como chegaches ese... A ver, a novela surgiu dun cartafol que tiña unha casa con material de compra venda dun piso. Xa vos xa sabedes por cal é, pero ídero ver cando poñamos os vídeos que fixen eu para ver de quen era o piso. Pero xa vedes. Entón, esa información que non era literaria, que eran datos simplemente, cousas de tal, pois iso dou-me pé a min para facer a novela. Apetecíame facer unha novela partindo de aí. E como fixen? Pois fixen 9 partes, esta estrutura en 9 partes, con capítulos solamente chamados polo nome do número en letra. Despois, se comparan, porque eu creo que moitos dos que estades aquí xa vestedes as dúas novelas anteriores miñas, entón podemos comparar, en certo modo, esta coas dúas de atrás, en dos aspectos que tienen que fixen diferentes, diferentes con respecto ás outras. Un deles é o tempo, o outro é o espazo. No tempo, aquí xa vedes, xa do mesmo título xa temos unha cantidade de días aí efectivos, non? Temos tamén que, se miramos a novela, vemos que, aparte de que é no ano 2013, que é un ano que ainda hai a burbulla inmobiliaria está persistente do ano 2008, entón é moi difícil vender, moi difícil hai que situarse nese ano para entender un pouco o porqué o Esteban, por exemplo, propón ese reto de querer venderlo como algo moi difícil de conseguir para jorbar a rapaza, ¿no? Entonces, sí, porque temos... porque non máis No, sí. Señora Bárbara? No, non destripo. Que non destripes. Non queres destripar. Se vos acordades desta desaparición de Carolina Santomé residindo a Sofía, ali o tempo, onde se agora parte do que é o diario de Carolina Santomé, non hai unhas datas concretas moi claras, de dicir, isto foi aquí, isto foi neste ano, isto foi naquel. Entón, en ese sentido, fixen un cambio aí con respecto ás outras. No tema do espazo, o espazo xa vos dixen antes, eu avancei que aquí non se fala de ninguna cidade polo seu nome, non hai ninguna referencia, apenas solamente a la avenida na Cascarilla, e que hai un edificio que está no terceiro piso que se quere vender, pero nada máis. Era unha costa, verdad? Era unha costa, sí. Era unha costa, verdad? Porque sempre fixiste subir. E ali estaba a frutería. Sí, a frutería, sí. Se te das conta, isto tamén se ve un pouquinho... Como costa, sí.
Con respecto ás outras, se comparamos, que pasaba nas outras? Que había referencias espaciais moi claras, que se Mourenzo, alias Piloño, que se Santiago de Compostela, na primeira, ou na outra, pois Coruña. Xa dicía Coruña, con rúas da Coruña, e todo iso, onde estaba Sofía, que era a muller, que por certo, hai dous ou tres días nada máis que sei como se chama en realidad esa muller, a muller que me inspirou, chamase Juana. Pero é unha curiosidade. Esos son os cambios así máis notables que quixen facer, porque a mí non me gusta facer sempre cosas moi iguais, gustan os retos de querer facer algo diferente e tal. Creo que era eso máis ou menos o que quería dicir. Por aí va a pregunta. Respecto a iso. Antes xa nos comentaches que, bueno, xa sabemos que sale o nome de Cristina por aí, pero sale tamén Gelines, como dixeches antes, entonces é unha persoa real. E plantexala como ela era, non? Hai máis persoas aí? Gelines era... así, como Apolo, sí. Gelines morreu hai un ano e medio máis ou menos. Era unha persoa discapacitada que se movía no que ela chamaba a moto, unha moto que era unha cadeira automatizada. Era unha persoa moi alegre, moi simpática, que sempre cantaba nas excursións, que era unha maravilla, unha persoa moi bondadosa, que nos deixou pegada a todos os que conhecíamos. Eu preguntei a súa sobrinha se parecía ben que eu a incluíra tal cual, co seu nome e tal. Ela dixome que era unha honra para ela. Entón, o que fixen foi iso, pois, poñera como, o sea, metela na historia, quero dicir, facer unha historia evidentemente inventada, pero coa súa personalidade. Ela, que significa, cando falaba un pouco da novela coral, tamén falaba de personaxes como Gelines, que Gelines é secundaria con respecto ao que é a trama principal, pero ten importancia para Teresa Prieto porque lle amosa o valor da amizade. Cada un ten a súa relevancia para a construcción da persoa que vai ser Teresa Prieto a medida que vai avanzando na novela. E todo serve para que ela creza, vai crecendo na letra. Hai algunha persoa máis por aí que a mí me chama a atención, que é o Robaversos. Me gustaría saber, é unha persoa así moi peculiar. Me gustaría saber se ti te inspiraches en alguén. Non, foi unha invención total. Robaversos é un personaxe moi secundario, pero, insisto, tamén ten importancia, porque para que serve a creación de Robaversos? Para repetir solamente a miña afición a poesía? Non solamente para eso, sino tamén para mostrarlle, bueno, non digo claramente o que ocorre, pero por culpa dele ou gracias a él, Teresa descobreu que é a dor da morte, que provoca a morte. Entón, hai cousas que todas teñen a súa funcionalidade, máis ou menos presente, máis ou menos, que aparece máis ou menos, pero que hai un sempre trato de que teñen certa relación co demais e que teñen sentido, e que sexan pequenos personaxes que aparecen aí. Xa digo, Robaversos, home, eu quería facer a miña propia homenaxe á poesía, o mesmo que fixen a música, todo iso, e ver despois, nos dous vídeos que fixen eu, que vas ver tamén como era Gelines en fotografía, e tamén vas ver a música que se recolle dentro da novela, que é moi variada, que se va a ser que fixen un remix aí tipo de discoteca, pero bueno, que se xa iso despois ao final. E como as outras novelas ten unha muller no título, é unha muller protagonista, eu sempre me pregunto como decides que se vai chamar así ou de outra maneira. Hai nomes preferidos ou tens manía ou calquera cousa destas aos nomes? Eu busquei un nome que me sonaba, para a redundancia, sonoro, o sea, que sonaba ben. Teresa Prieto, que se relaciona moito con Galicia. O Prieto é un apelido que aquí... Bueno, que teño unha anécdota con Teresa Prieto, porque
hai unha compañera, ex-compañera miña, porque foi para outro departamento, que ten unha prima, unha curmá, que se chama Teresa Prieto. Entón, xa tratou de que eu dedicar a Teresa Prieto. Pero non estaba pensando nela cando non a coñezo. Casualidade. Pero sí que me gusta, igual que Carolina Santomé, Santomé é un apelido galego, non? Non sei, soname ben, pero non porque coñezo a Carolina, que era así, ou porque coñezo a Teresa, que queira eu, en ese caso non estou buscando nada especial, de ninguén especial. Sigo, salvo Gelinis, que é tal cual, a personalidade dela, que a miña homenaxe particular a ela, os demais son inventados. Non máis pola sonoridade que por outra. Poñemos o vídeo seguinte? Sí. A ver se vou cantar. E logo tamén trae esa novela un tema absolutamente actual, que é o tema do maltrato dentro do matrimonio. É importante. Para mí, o dolor na novela vende aí. Sí, é certo. Se trata de... Esa é a parte máis oscura que se pode ver na novela. Pero real. O final, a mí é que máis me resona. Despois de ler a novela, que che resona? Pois me resona eso. Total actualidade. Que tamén é un punto aí... Imos fragmentos que ao mellor aí hai algo que non sei se determina. Qué bonita la tapa, La aprendiz de gestora inmobiliaria no quería dejar pasar por alto el más mínimo pormenor. Llegados al edificio, la fachada no tenía aspecto de... ocre claro. Entraron, no vieron a ningún vecino, no había ascensor. Las escaleras eran viejas y muy incómodas de subir, al existir demasiada separación entre peldaños. Teresa pensó que menos mal que se pararon en el tercero. La puerta de la vivienda se veía de escasa calidad, por lo que resultaba insegura. Incluso chirriaba un poco al traspasarla. Descripción completa. Particular vende piso de 43,26 metros cuadrados en la avenida de la Cascarilla. Un dormitorio, un baño, salón comedor, cocina independiente equipada con electrodomésticos, vitroinducción, lavadora a estrenar, nevera, microondas, horno eléctrico, campana extractora, batidora, suelos, tarima flotante y plaquetas de grés cerámico, ventanas con doble acristalamiento, climarit, oscilobatientes, portero automático, carpintería interior Sapelli, puerta de entrada blindada. Exterior, vistas despejadas, soleado, amueblado, listo para entrar a vivir, recientemente reformado. Zona tranquila, bien comunicada, próxima a parques, hospitales, bibliotecas, mercado municipal, supermercados, bancos, playa a 500 metros, parada de bus urbano delante del edificio. Precio 80.000, negociable. Teresa se sentía tan orgullosa, tan satisfecha, que le salió una carcajada. Cuánto tiempo sin reír. Mirando y remirando las características anotadas, concluyó que le encantaría comprarlo, si tuviese dinero. Estaba reformado según su gusto y no pensaba que hubiese en el mundo ninguno tan bonito como él. La música está tocando Jesús, ¿no? Teresa Prieto odiaba ser el centro de las miradas. Por eso dejó de ir a estudiar a la biblioteca del barrio. No soportaba que levantasen la vista a los usuarios y las usuarias supuestamente estudiando o leyendo un libro cada vez que entraba alguien por la puerta. Y eso que yo no taconeo. En casa de la familia González Arce, el panorama reinante no invitaba a las bromas ni a las risas. Semejaba a una relación entablada por personas desconocidas
en una estación de servicio de una autopista, apoyadas en la barra, con la mirada perdida, abrumadas por sus problemas y sin ilusiones que las impulsasen hacia el bienestar soñado. Otro ser más singular aún era una persona muy pequeña, vestida con ropas de colores llamativos y el pelo azul a lo garzón, que prácticamente volaba por la acera en una silla eléctrica adaptada, en la que iba de pie. Cuando pudo verla más de cerca, comprobó que se trataba de una señora mayor, aunque con aspecto de niña. Tuvo oportunidad de escuchar su voz, tan infantil como su aspecto, cuando le pidió que le pusiese un amplio chubasquero verde oscuro, pues amenazaba lluvia. Le dijo: «Muchas gracias, cariño», y añadió que tenía prisa, pero que otro día hablaría. Eso es como Angelines, ¿no? No sé si quieres que siga Tal cual. las letras. Tal cual, María José. No. No, era un encanto. María José, o piso é real, eso sabemos que é real, pero é... Era meu. É que Xa chegou na tua casa. se vende... Estas imaxes están inspiradas nesa. Era un piso. Mas que o dato da venda non era ese. 80.000 non. Imagino que non. Que era de segunda man, eu reformei así de unha maneira sincera, un poquinho co que eu podía pagar daquela, porque acababa de chegar a Coruña e tiña moitísimos gastos, entonces non podía facer unha maravilla ali, pero eu sentíame moi a gusto nela, a verdade. Ese cartafol levaba a documentación toda dese piso. Entón, eu fixe, saquei dos meus recordos, que eu tiña unha costume, sigo a tendo agora, de ter a miña libretiña e anoto as miñas sensacións, de cando me vai dar aquí, por exemplo, cando cheguei a miña casa a Coruña, pois eu fago unha especie de resumo de como me sentín ou do que se me ocurre falar, non? E eu naquela época, eu vendín ese piso, non en 8 meses, pero vendino moi rápido. E fun eu soa a que eu vendín. Eu tiño en inmobiliarias, por suposto, en 4 ou 5, pero fun eu que saí unha vena de axente inmobiliaria que paqué. Que, vamos, unha vendedora nata, ofrecéndolle a todo o mundo. Por casualidade, unha persoa, unha muller, que coñecía unha actividade de senderismo que facemos pola cidade, pois encaprichouse do piso, gustoulle o piso, e quería conseguir. Bueno, ten moito de biográfica esta novela en ese aspecto, porque non quero contar tampouco cosas para deixar quedar mal a xente, pero bueno, algunhas cosas de personaxe Adriana ten que ver coa realidade. Pero bueno, quero dicir que Adriana é a que está interesada en comprar o piso. Adriana, sí, entendeche Adriana. Sí, Adriana. Sí. Vamos, eso se veía que xa pensei que os dará desconto igual, pero non, pode ser intención miña, non? Pero sí, era o meu piso. Xa está vendido. Non, era imposible pensar que fora que te pasara. Cambiei de datos, obviamente, non puxen a rúa que era, puxen a avenida da Cascarilla, para quedar máis remombante, máis coruñés. Sí, pero as vistas eran esas. Pero sí, todo. Esas eran fotos que conservaba eu, de 2013. Estaba cerca da playa Curiena, Ademais, en 2013, eso non está cambiado, en 2013, que era moi complicado vender, o sea, todo eso é real. O que non é real é a cifra que poño de venda, ou outros datos que puxen por ali, o número da portal, todo eso non ten nada que ver. O piso sí que era o terceiro, de feito, Cristina baseouse unha foto similar a esa para sacar a súa composición. E pois a luz no terceiro piso, basicamente eso, pero é a vida real, pero que serve de excusa para logo escribir, inventar cousas. Ahora podes falar por que queirades, é o momento das preguntas. Alguén ten alguna? Porque ahora non lle deixades falar as que saben. Non, eu tiña cousas, pero xa fun aclarando sobre a marcha, como se inspirou para facer isto, non sabía que era... E sobre os personaxes tiña, pero tamén xa fun aclarando e
Pero ti ahora tes un concepto da novela diferente do que tiñas antes. Con as tiñas angelines xa. Conocín angelines. Imaginabas así, así, tal cual. Claro, É que cando lees un libro non se imagina, cada un imagina o seu personaje na súa cabeza. E depois cando ves a película, porque a mí gustame sempre, por exemplo, se hai película, ver a película, pois eu digo, pois era así, ou non era así, ou imaginaba máis guapo, máis feo, máis alto. Non me imaginaba así. Non me imaginaba así. Además imaginaba nunha silla sentada, non de pé. Vai de pé. Vai de pé, pero eu xa digo na novela, vai de pé, vai de pé na... Así que se non te fixas ben nas contas. Ela non se podía sentar. Eu lembro-me que nos coñecimos, Jesús Maseo, coñecimos a primeira vez que fomos de excursión con ela, que logo fomos moitas veces, ela fora de Galicia tamén, íbamos con ela. Eu preguntábame, a primeira vez que fomos con ela, é como irá esta muller, con o problema que ten non físico, nunha excursión, nun autobús, como irá? Entón, cando chegamos ali, claro, o que é a cadeira esa automatizada teña na baixo, por suposto metida, ela estaba ali diante de todo, recibindo a todos, de pé, e iba todo o tempo de pé, non se podía sentar. E cantaba todo o camino. E cantaba. Unha parte desas cancións que nos fixemos un exercicio de memoria, Jesús Maseu, están recollidas no toque, no broche final que vamos ver agora, que é o da música hai unha parte que está dedicada ás excursións de Genines, as excursións de Genines. Esas pezas sí que as cantaba ela moitas veces, pero cantaba moitas máis, verdade? Uf, que barbaridade. Cantaba moitas máis. Íbamos todo o camiño cantando, todo. Non me mataba ningún amén, porque logo tiña unha risa. Incluso lle cantaba o conductor tamén, eh? Sí. Tamén lle cantaba o conductor. Era bonita la novela, era moi alegre. E mira que a veces, falando así un pouco máis da parte de triste, ela tiña cólicos, tiña pedras no riñón, tan un corpiño tan pequeniño, sufría moitísimo, e non sabíamos que cando Genines calaba de cantar, cando estábamos todos participando e tal, e quedabas así arrimada ao cristal da data, calaba, sabíamos que tiña un ataque desos que non podía nin cantar, que doía moitísimo. Pero non dicía nada, ela non dicía nada. Pero sempre sonreía, verdad? Sempre, sí. Eu nunca la vi triste, la conocía todo Coruña, eso é verdad, eh? Hablas a alguén della e sí, todo. Coñecía en Coruña e coñeceron moitísimas partes, porque ela iba moito a Portugal, iba moito a Madrid, iba moito a Portugal, fomos a Coimbra, fomos a moitísimos sitios. Unha persoa, además, todo o que comíamos baratísimo, e comidas riquísimas. Comíamos ben a comida, os pratos do día, pero baratísimo. E nos dicían, pero Genines, porque as súas excursións non eran de ir, eu que sei, de a Coruña a Betanzos, non, ela daba a volta non sei por onde, paraba aquí, iba tal, o sea, todo o día estaba... Espera, ela era que organizaba as excursións? Sí. Era máis nos pensei que era acompañar, o sea, que iba... É que eso non temos nunca moi claro, pero pensábamos que Jesús Maseu, pensábamos que igual tiña detrás unha agencia de viaxes, pero ela preguntábamos a todos a onde nos gustaría ir de Galicia, o sea, onde queredes ir. Aquí non chegou nunca, porque iso que lle falei de Piloño, pero non chegamos a chegar, pero decía, falaronme de tal sitio, temos que ir, porque era moi viaxeira, o sea, entonces disfrutaba moito eso. Pero viaxaba fora tamén. O que facía era, o que sacaba do que nós pagábamos, era para a cociña económica, non se quedaba con nada, non? Que pasa? Que nós supoñemos que esa esencia que algún beneficio sacaría, porque ela foi a Nueva York, así tal como estaba, foron a Estados Unidos, foron cruceiros no... Eu alucinaba. Nunca miñaba, o sea, ela venía, aguantaba mellor cando estábamos comendo, iba a saudar a xente cando comíamos, que tal, gustou, entonces andaba un poquinho agarrada aquí pero non andaba. Pero maravilloso, o sea, unha ganas de vivir, unha ganas de levar, o sea, de tirar con todos os obstáculos que hai, que nos podemos imaginar calquera de nós, era moi ben. Podría contar unha anécdota que me acaba de vir a cabeza. Eu traballei en un hospital psiquiátrico de Conxo moitos anos. E a veces organizábamos cousas, inventábamos actividades de entretenimiento dos pacientes. E un día traballamos con outros voluntarios da universidade, chega un rapaz e dime, oye, mira, que Javier quere organizar algo de baloncesto.
pero resultou que Javier era cego. Parece que a mí nadie me dixo que era cego. O sea, él viene de voluntario, es ciego, e digo, pero, perdona, pero é cego? E que dixo, dirigir un grupo de baloncesto? E me dixeron que poñer unha canasta, se alguén facía un toque, un ruido na canasta, que él necesitaba como calquer outro. Entonces, ves as potencialidades das personas con discapacidad e non te lo crees. Os que temos, Santiago, como se diga, temos todo o corpo, temos todo no seu sitio. Costa, pero son xente que se superan e que teñen unha forza de vontade, increíble, son admirables 100%, non? Bueno, xa ficamos moito tempo aquí a Genís que se merece, pero non sei se queredes... Non sei se queredes facer alguna pregunta agora. Home, con respecto ao de Gelines, digo eu que os que non leron a novela agora, cando a vexan a novela, van a novela, claro. Evidentemente cambia a cousa. Eu tiña preguntas concretas sobre situacións concretas que non vou falar para non desvelar nada. Pero que se quería preguntar si cando empezas, en este caso, empezaste a escribir, sabías o final previamente ou valo pergeñando sobre a marcha? Non, é un termo de debate entre escritora mapa e escritora, que en galego dice compás, pero é un brújula que está, que si previamente faz un esquema ou se te deixas levar. Resulta que os novelos deixen levar moito. Nesta tratei de facer unha especie de esquema, o sea, uns personaxes que, por exemplo, Mimi, Esteban, Teresa Prieto, por suposto, esos tres personaxes eu perfileinos antes de facer a novela, o sea, eu pensei en uns personaxes que me gustaría a min poñer nunha novela. Este con estas características, este con estas, este con estas. Tamén fixe unha estructura xeral. Eso foi un traballo previo. Pero despois todo o demais vaise engarzando, vaise facendo novela a medida que vas interrelacionando os personaxes uns cos outros, non? Porque eu intuyo que cando se escribe unha novela xa tes un final. Hai xente que ten o final, sí. Hai xente que parte do final para facer todo, non? Pero eu non teño o final. Eu vou un pouco vendo sobre a marcha que é o que me gustaría a min, con que me gustaría sorprender o lector. Porque eu sempre trato de sorprender. Moita xente me di que sí, que sorprendo cos meus finais. Pero non sorprender polo feito de dizer, agora vou despistar tanto que agora non vai saber por onde vai. Non. Que ten a súa lógica, que ten a súa lógica, que sexa verosímil. Mira, unha vez, no ano pasado, creo que foi unha persoa que interviu en Santiago, Sofía, él me dicía, pues eso, en que me baseaba, bueno, decimos eso de por que fago as novelas así ou así. Entonces eu dixenlle, o que pretendo é que sexan verosímiles. Para mí un dos piropos maiores que me poden facer a miña escrita é que lles parece unha novela, que ainda que eles nunca farían esas máis semellantes cousas, que lles parece que está escrita de unha maneira que é verosímil, que se cree, que se pode creer. E valoraches outros posibles finales? Sí, para sí. Pero decanteme por aí. Exactamente o que che iba a decir eu. O sea, Mimi é absolutamente verosímil. Esteban é absolutamente verosímil. E Alicia? Curiosa, Alicia. Alicia ten un trastorno. Da oniomanía, que xa viene de ser un libro de xeralgo que non sabe contar todo. No, solo hai que deixar algo, senón. Sí, no, eu deixo todo. É verosímil, son moi verosímiles. A mí chama a atención o personaje de Alicia. Hai moitísimos personajes. Os Gelines, os demais, con máis motivo. Lo que pasa é que se lees el libro de Alicia, ¿no? La ves a ella y ya la conoces por la calle, solamente con leer el libro. De Sofía, dices. Sofía, pero Alicia hablabais ahora de Alicia. Sofía. La ves por la calle y ya te acuerdas, por el libro la conoces. Hay cantidad de personas que Coruña recoñeceron después de leer el libro. Sí. Tiña un club de fans de Sofía. Yo la vi un día. A biblioteca e van informando. Oye, sabes, vin a Sofía ali, xa non ten nome, o nome é Sofía, xa. Outro día, non sabes que fixo e tal. Entón, o sea, todos venindo todos a dicir cosas. Pero ningún se atreva a dicirle nada a ela. E era unha señora moi guapa, moi guapa. Non, a ver, é unha persoa moi amable. Moi guapa, moi físicamente, moi mona. Parece mentira que estuviera pidiendo, verdad? Eu estive outro día ao lado dela, nos baños públicos que hai nos xardíns, estive
estiven con ela lavando as mans, cada unha, se saber que foi personaxe do miña novela. Pero, bueno. E podemos pasar a calquera, que un día saques unha novela e fale de nós e non sin saberlo. Eso pode pasar. Tens unha preguntiña máis, non poñemos a música. Ah, sí. Cantos días? 242 días che levou a escribir. Canto tempo costa montar unha novela? Porque me parece... A mí levou máis ou menos un ano, pero tamén ten en conta que desde que se presenta o primeiro manuscrito, xa revisado polos lectores beta, a editorial, desde aí ainda tarda en sair unha obra, porque ten que valoralo, ten que facer, na editorial ten que facer as súas propias correccións. Xa dicía na entrevista, non? Creo que era de Radio Voz de Dalín, que o máis odioso de escribir non é imaginar historias, é correxir, estar sempre correxindo, porque non podes ofrecer a primeira versión que ti faz sempre está mal, pero ti que eres músico, cando empezas a compoñer, imagino, non? Que cando empezas a compoñer unha peza, pois a primeira vez non vai ben, non? Sempre hai que darlos. Hai que darlle moitas voltas as cousas para que teñan unha calidade que ti consideras necesaria e oportuna. Entón, o tema das correccións, xa digo, leva tempo, e volta de correo, veña outra volta de correo, eu vexo cousas que o mellor non ve, dándolle outras voltas. Canto doen as correccións que che fan? Doen? A mí non me dan nada. Eu teño unha cousa moi boa que me poden dicir que non lle gusta nada isto ou aquilo, sempre que me razonen, sempre que fagan un razonamento de dicir, mira, a mí non me gusta nada isto porque me parece que está moi mal tratada esta materia, vou boletar, que me razonen porque eso non é dicir non me gusta nada a tua novela. Decir non me gusta nada a tua novela non é objetivo, nin tampouco dicir encántame a tua novela. Dicir eso e nada é o mesmo, non? Porque xa me dirás, hai xente que non ten facilidade para expresar o que lle reporta unha novela ou un contido de unha novela. Entendo que non todo o mundo é filólogo, non todo o mundo sabe expresarse, pero a veces simplemente con que digan a mí gustoume moito como me pasou con esta novela, me gustoume moito o personaxe de Genines, pareceme moi tenro, xa está, non fai falta facer unha análise profunda, xa sabes que a esa persoa chegou e ese personaxe, con iso xa basta. Igual que coa pintura e a música. É verdade que sí, que vamos, que non importa se uno se expresa con máis palabras ou menos palabras, o importante é que den a súa opinión. Entón, eu nunca tive un problema que me dixesen isto non me gusta, isto está mal feito así, porque senón me dixeron en que se baseaban para dicir iso. Pero muchas veces doilles a razón a esa persoa que me critica, non? Tens razón, isto non está ben así. Poden mellorar, porque todo se pode mellorar. Penso que temos que aprender dos nosos erros, e que a xente xo diga abertamente, non para ferirte, sino simplemente para comunicarse a súa impresión para que ti mellores. Xo dicía na entrevista esa do Castro de que digo que quero aprender das opinións dos lectores, seguir aprendendo, non? Porque xa se digo que hai xente que me di, ai, como me encanta, como me encanta. Sí, grazas por decir como me encanta, pero a mí non crees que me chega eso de me encanta, non? Non, o que te gustaría que te dixeran encántame por eso. Claro, por eso, agradecamente, non? Cada personaxe que metes, estaba pensando ahora mismo no músico callejero, te inspiras en alguén ou hai personaxes que, bueno, que os metes porque tens moitísimos personaxes? O músico da rúa hai moitísimos así. Non, hai moitísimos, non sei se con ese cos matices, me imagino que pode haber los saladísimos e outros impresentables. Eu personalmente, o que teño... Pero digo, se te inspiraches en cada personaje que tes, te inspirabas en alguén concreto, por exemplo, en todos estos, digamos, máis secundarios. Alguns están baseados no que eu vexo, por exemplo, eu son moi dada a gravar a músicos que me sonan ben, que non entendo moito de música, pero que están tocando na rúa, entón eu primeiro falo con eles e digo, adeus, digo, adeus, gracias.
dígolles, pasamos ben que vos grave unha canción, e decide vos a que vos apetece a tocar, eu poño na miña cara de YouTube, poño o nome que queirades decir do grupo ou tal, entonces normalmente sí que quero que os faga. Entonces teño moita experiencia de falar, algúns son máis estirados, algúns son menos humildes que outros, pero non coñecín a unha persoa como Tom, como personaxe ese. Non, tal cual non, pero sei que existe, sei que vai. Así, bohemios e tal. Y Fernando, bueno, pasó por la novela así tan efímeramente. ¿Qué? Fernando, o amigo de... Fernando tamén ten importancia ao valor da amizade entre homes, que non solamente entre mulleres. Era un contrapunto. Cando un libro está rematado, como cando eu acabo de pintar un cadro, nunca estou contenta. É dicir, sempre non me extraña, son moi malos. Que podería cambiar algo. Supoño que cando ti das a coñecer unha obra musical composta por ti, tamén dirás, oi, podía ter posto aquí isto. A ti, arrepinteste de non meter algo, de non ter quitado algo de alguna das tres novelas? Boa pregunta, sí. Crees que están ben así ou retocarían así fose hoxe? Pode ser. É que xa non me penso. Ahora está feito así. O neno está feito. É que se lle dou voltas, igual despois me sinto mal. Igual me sinto mal eu despois do que non é arrepentirse propiamente. A primeira obra miña, que era Acciones Mínimas, que era de microrelatos, que era a primeira que fixen en 2017, pois aí sí que hai microrelatos que eu sacaría dele, porque me parece que non teñen ao nivel que teño agora de escritura. Pero claro, unha obra do principio, entonces para min ten valor como testimonio do principio da miña escritura. Entonces tampouco é que diga, a xente que quera lela, non a leades por Dios que non vale para nada, non. Alguna cousa sí que vale, pero outras non merecían estar aí, pero bueno, son cousas que vas vendo co paso do tempo. E que penso que todo vale, de algo se aprende. Sí, xa digo, esa é a primeira obra, abriume moitas portas do mundo da microliteratura, permitiume chegar a moitas partes de España, foi unha obra que para mí significou moito, pero é certo que a día de hoxe é moi mellorable. Pasaches da microliteratura ás novelas e agora Sinteste capaz de volver a construir tantas cousas como para facer as pequeniñas? Sí. Os capítulos xa vedes que son cortos, pero eso de sintetizar outra vez? Pois mira, unha ocasión dixome unha persoa de, bueno, non sei se era extremeña, dixome que por que non volvía ao microrelato ou se podía facer un microrelato de hoxe. Eu, sinceramente, creo que non sabería xa facer microrelatos, porque perdes o fío, é como a mecánica, non? Xa non sabría, sei facer capítulos cortos, sei non irme polas ramas no tema dos personaxes, non fago descripcións longas, pesadas, nin tampouco de outros espazos, ni nada. Trato de, sou microrelatista en ese sentido, ese senso. Pero despois, poñerme a facer un microrelato así sintético, que teña un final aberto, que teña que darlle moitas voltas para que se vese satisfeita de facelo. Igual te dá máis traballo con unha novela. Non, o microrelato dá moito traballo, para que tiveros así pequeniños, pero a decoracións que levan. Estaban nunha reducción, realmente. Hai que reducir tanto, e que teña sentido. Non é fácil falar máis. A veces é mellor falar, o sea, escribir moi polo longo que concretar tanto. Pero bueno, hai xente moi boa no microrelato. Jesús é moi bo, o que pasa que non quere publicar. Jesús é boísimo. Jesús entre a preguiza non quere... Fai uns microrelatos estupendos. A veces publica os na Voz e por Sí, aí. a veces que publica. Despois leuvos o poema Agasallo que teño con sei se queredes facer alguna preguntinha máis ou comentarios, senón poñamos música. Un pouco de marcha, o fin de festa. A ver se non está moi alta. A pilocha. Aí está o...
no haberme Dos ser. gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida. No marques las zonas, porque voy a enloquecer. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? Judas como una diabla que se despierta en esos juegos del amor. Sus fichas y barajas no le pagan más, no tiene tentación. ¿Dónde está el amor del que tanto habla? ¿Por qué no nos sorprende y rompe nuestra calma? Y nos dieron las 10 y las 11, las 12 y la 1 y las 2 y las 3. Y desnudos al anochecer nos encontró la luna. Pensa como... no, son los libros que te ven que se no me acuerdo. María de las Mercedes, no te vayas de Sevilla. María José, me parece que la estoy viendo. Se mueve el clavel de tu mejilla. Gigante Coimbra, Patricia de Niña Plura, Muriaba de aceite, Pellado tanto de altura. Catapum, y candela, alza para arriba, pollichinella, catapum, como los muñecos en el pim pam pum. Allá en el rancho grande, allá donde ver os créditos, porque están todas as cancións que están aí, están por título da canción, están todas recollidas no libro. E Angelines, por que iba tan extravagantemente vestida?
Porque lle gustaba. Porque lle gustaba, non? Ela era así. Está ben. É como se te preguntas por que iban as dúas Marías vestidas como iban, pois tiñan certas... Como Marita. Xa está, para o tema que xa está. Despois o sabe. Pois ben, aquí fallaches, dixeches que ibas a bailar co vídeo e non cumpliches. Esquecime que era emoción. Ainda me ganas, pero... Porque nada, non te arrancaches aí... De verdad, entreime tanto que me esquecín que dixera onde é a promesa. Son sobre. Vale. Tú estás perdonada. Tú estás perdonada sempre. Pa próxima. Sí. Vale, pues nada máis. Agora, así nada máis, falta un poema. O final. Un poema. Non é humorístico, é un poema que fixen baseado na novela, por suposto, e que é o seguinte. Conta atrás, titúlase. O tempo da agarda ten pegada triste da cidade descoñecida e gris. Laios de dor na alma, profundos, coa emoción ferindo as paredes. Teresa despréndese dos medos e avanza, firme, cara ao obxectivo derradeiro. Unha chama de ilusión a guía. Os días non deteñen o seu paso, mentres ao redor as flores murchan. Na procura da beleza, o libro de Teresa Prieto chega ao carón de Carmen, de Paco e da súa fundación, para ser quen de recibir a súa fonda aperta, coa ledicia e a calor morna de sempre, na quietude sabia da aldea, e co alimento das fermosas lembranzas nosas. Moi bonito.